Hoxe é o Día Mundial do Turismo e Galicia segue sendo destino de moitos. Pola súa paisaxe, gastronomía e cultura, a comunidade convértese nun auténtico reclamo que congrega millóns de turistas. Nuns minutos vemos as cifras dun sector que non deixa de medrar. A Garda Civil detivo na Coruña un home acusado de extorsionar menores para conseguir imaxes de carácter sexual. O detido chantaxeaba as vítimas a través das redes sociais. Ata o momento hai máis de 20 menores afectados en toda España, algúns con graves trastornos depresivos. A investigación comezou hai 2 anos, tras a denuncia dos pais dunha das menores. Día grande dunha das romarías máis multitudinarias da comarca de Santiago. En Brión, miles de piadosos acoden a Santa Minia para pedirlle axuda á santa e ofrecerlles figuras de cera. Na Carballeira desta hora hai devoción, pero tamén moita festa con pasarrúas e música. Saúdos, boas tardes. A muller do presidente do Goberno, Begoña Gómez, volve citarse por quinta vez co xuíz Peinado, esta vez imputada por malversación de cartos públicos. Hoxe pola tarde, tanto ela como a súa asesora e o delegado do Goberno en Madrid recollerán o auto que suxire procesalos nesta causa por un xurado popular, María Cheda. David, faltan pouco máis de 3 horas para que a muller do presidente e os outros 2 imputados cheguen ata aquí, ata os xulgados de Plaza de Castilla. É unha xornada anómala. En sábado, ás 6 da tarde, e como dato curioso tamén, o aniversario do magistrado Peinado. Caben 3 opcións o día de hoxe: que as acusacións pidan máis dilixencias, que a defensa solicite, como está previsto, que se arquive o caso, ou que o xuíz decrete directamente o comezo dese xuizo oral. Pero para todo isto haberá que agardar unha ou 2 xornadas, un día, o de hoxe, de máxima expectación, na que a familia do presidente e o propio presidente móvese entre o enfado e a resignación ante a xustiza. Os problemas coa xustiza de Begoña Gómez comezaban en abril do 2024. Manos Limpias presenta unha denuncia por un presunto delito de tráfico de influencias e corrupción nos negocios, un feito que provocou os 5 días de reflexión de Pedro Sánchez. Es un punto y aparte, se lo garantizo. Uns días despois, o xuíz Juan Carlos Peinado abre dilixencias e comezan as visitas de Begoña Gómez aos xulgados da Praza de Castilla. Tamén declara como testemunha en Moncloa Pedro Sánchez. Mi mujer es una profesional honesta, seria e responsable. En todo este proceso poucas veces podemos escoitar a Begoña Gómez, unha delas na comparecencia na Comisión de Investigación da Asamblea de Madrid. Todo isto tiene un objetivo político evidente. O proceso avanzaba e a muller do presidente do Goberno impútanlle ata 5 delitos: corrupción nos negocios, apropiación indebida, tráfico de influencias, intrusismo profesional e malversación de caudais públicos. La realidad es que no hay en la causa ni una sola prueba incriminatoria contra ella. A actuación do xuíz Juan Carlos Peinado en todo este proceso encontrou en varias ocasións a crítica dende o Goberno. La resolución del juez es para mí absolutamente inaudita. El juez Peinado, pues, ¿qué quiere que le diga? Que el tiempo pondrá las cosas en su sitio. Sánchez insistía fai uns días. Hay jueces haciendo política y que hay políticos que tratan de hacer justicia, sin duda alguna la hay. Para o Partido Popular, a comparecencia da muller de Sánchez é unha vergoña internacional. O secretario xeral do PP, Miguel Tellado, asegura que todos os que rodean a Sánchez acaban sentados diante dun xuíz. Tellado afirma que non se pode gobernar un país dende os tribunais. España no se merece esta degradación, no se puede gobernar España desde los tribunales de justicia. Sánchez debe irse, debe asumir que políticamente está sentenciado desde hace tiempo y permitir que los españoles elijan un gobierno nuevo, un gobierno limpio. Miguel Tellado fixo estas declaracións en Murcia, onde esta fin de semana reúnese a Dirección Nacional do Partido Popular e os seus presidentes autonómicos, entre eles o presidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda. Os populares debaten sobre o financiamento autonómico, a defensa do rural, o problema da vivenda e o reto demográfico. O PP propón loitar contra as mafias, garantir a integración dos inmigrantes e expulsar os que veñan a delinquir. O PP asegura que é alternativa a un goberno que naufraga.
O Departamento de Estado dos Estados Unidos anunciou que lle retira o visado o presidente de Colombia, Gustavo Petro. Faino por instar nun acto en Nova York a soldados estadounidenses a desobedecer ordes e incitar a violencia, segundo afirma literalmente nun chío na rede social Xe. Petro pediu aos soldados estadounidenses que desobedezan mandatos do seu goberno para así permitir que poida operar un futuro exército de salvación multinacional que apoiaría o pobo palestino e cuxa creación, dixo, prospoñería a Asamblea das Nacións Unidas. O mandatario colombiano asegurou que ese futuro exército contaría con efectivos militares procedentes de diferentes países, aínda que de momento só Indonesia dixo que apoiaría a iniciativa. Jeffrey Epstein, acusado de pederastia antes de falecer, programou encontros co magnate tecnolóxico Elon Musk. Así o revelan documentos difundidos por congresistas demócratas. Os arquivos inclúen unha nota sobre unha posible viaxe de Musk en 2014 e un almorzo en Nova York co empresario das telecomunicacións Steve Bannon en febreiro de 2019. A voceira demócrata Sara Guerrero subliñou que os datos proban a proximidade de Epstein con algúns dos homes máis poderosos e ricos do mundo. É unha rede de contactos que continúa xerando polémica política nos Estados Unidos. Os populares galegos defenderon hoxe as medidas que está a adoptar a Xunta en materia de vivenda fronte ás improvisacións e os anuncios baleiros, din, do Goberno Central. Na clausura dunha xornada informativa do partido en Barbadás, os populares afondaron nas diferentes medidas que están a adoptar nesta materia. O compromiso do Executivo é duplicar o parque de vivendas públicas ata chegar ás 8.000. Incorporar axudas á xente moza que queira mercar unha vivenda, sobre todo os menores de 36 anos, e pelexar para que o Goberno Central pois mude esas políticas de vivenda erradas e, sobre todo, a Lei de Vivenda que non lle dá garantía nin seguridade xurídica aos propietarios e, por tanto, a ocupación hoxe tamén é un problema e unha preocupación para aqueles propietarios que desexan poñer no mercado as súas vivendas. En Portugal, en 15 anos, as casas pasaron a custar máis do dobre. Este ano, o prezo medio dos alugueiros rolda os 1.300 euros en todo o país, onde o salario mínimo non chega aos 900 euros. Por iso, o Goberno acaba de lanzar un paquete de medidas para tentar paliar este grave problema. Brais Suárez. En concreto, esta reducción do IBE para as obras de casas inferiores a determinados valores é parte dun paquete de medidas que pretenden combater a crise de vivenda que vive Portugal, aumentando precisamente a oferta de casas no mercado. Por iso tamén se pretende axilizar a burocracia ou ofrecer determinados descontos fiscais aos propietarios que aluguen o seu apartamento a un prezo moderado, segundo define a propia lei. Porén, estas medidas deben ser aínda aprobadas no Parlamento, que non é seguro porque o Executivo de Montenegro goberna en minoría. De feito, esta proposta está moi por detrás do que unha grande parte da oposición demanda e ve como a verdadeira solución, é dicir, unha maior construción de vivenda pública. Grazas, Brais. O PSDG inaugurou hoxe en Ríos o ciclo Diálogos con Raíz. Nesta novena edición centraron o encontro nos incendios forestais. Os socialistas fan un chamamento a transformar as políticas forestais. Os socialistas estamos comprometidos con quen o perdeu todo este verán ou estuvo a piques de perdelo. Por iso este novo ciclo de Diálogos con Raíz tiña que comenzar aquí na provincia de Ourense, símbolo da loita, pero tamén da esperanza. A Xustiza sobresé provisionalmente a causa contra o exgoberno do socialista Sánchez Bugallo polo caso do alugueiro da nave de Desproi en Santiago. Non ve indicios de prevaricación nin de tráfico de influencias. A causa partiu dunha denuncia por parte do Partido Popular Municipal polo alugueiro deste local para albergar departamentos municipais. Puxeran sobre a mesa que a nave tiña relación cun concelleiro, concretamente con José Manuel Pichel. Precisamente, a Xustiza mantén a imputación contra o que fora o concelleiro de Parques e Xardíns por indicios dun delito de participación en negociacións prohibidas por parte dunha autoridade. E a Garda Civil detivo na Coruña un home por extorsionar polo menos 24 menores en toda España para conseguir imaxes de carácter sexual. Utilizaba distintos perfis nas redes sociais para enganar as vítimas. Provocou en algunhas delas graves trastornos depresivos e levaba actuando así varios anos. Alejandro Álvarez.
Si, o modus operandi que empregaba consistía en diferentes chantaxes e coaccións para conseguir o seu obxectivo. De feito, abriuse diferentes perfis en diferentes redes sociais para enviar el primeiro unha imaxe íntima a cambio das imaxes das súas víctimas. Incluso chegou a redactar tamén un documento falso de cesión de dereitos de imaxe para non ser denunciado. Precisamente a investigación comezou a través dunha denuncia dunha das víctimas, saldouse con esta detención e tamén co rexistro da súa vivenda, onde ataparon diferentes dispositivos informáticos con contidos pornográficos. Polo momento hai 24 víctimas identificadas, todas elas menores de idade no momento da comisión do delito e alo menos unha delas presenta consecuencias psicolóxicas. Lo primero que hacía era ganarse su confianza enviándoles una imagen propia. Una vez hecho esto, les pedía a ellas, a estas víctimas, una imagen desnuda o una imagen íntima. Una vez que lo conseguía, comenzaba a extorsionarlas y amenazarlas con publicarlas en su entorno personal. O mozo de Vigo de 29 anos que levaba días desaparecido foi localizado morto en Valladolid, nun peñeiral da localidade de Montemayor de Pililla. A familia de Gersón denunciara a súa desaparición tras perder o contacto con el hai 3 días. O falecido marchara a Tudela de Duero para traballar nunha empresa de construción e foi a propia compañía a que deu a voz de alarma porque non fora a traballar dende o martes. Fontes da investigación apuntan a que non hai indicios de criminalidade. Haberá que agardar a autopsia para coñecer as causas da morte deste mozo residente en Vigo e de orixe angolana. En Vigo, a policía detivo un home como presunto autor dunha agresión sexual. Os feitos ocorreron esta mañá, cando uns mozos denunciaron que presenciaran o que semellaba unha violación ás portas dunha discoteca. A vítima atopábase inconsciente na rúa. Grazas á descripción facilitada polas testemuñas, a policía detivo o presunto autor da agresión, que a máis levaba consigo o teléfono da agredida. A chegada á península dos restos do furacán Gabriel, convertido agora en borrasca, fará baixar as temperaturas na maior parte do país. Esta borrasca ocasionará tamén ceos nubosos e ventos na costa cantábrica. A previsión indica tamén que pode haber episodios de chuvias fortes nas comunidades mediterráneas o próximo luns. As temperaturas máximas baixarán na maior parte de Galicia durante esta fin de semana, aínda que irán subindo ao longo da próxima. Vigo está sendo, dende o xoves pasado, a sede das celebracións dos actos do Día da Policía Nacional, que se festexará o 2 de outubro. Habrá exposicións, concertos e relatorios en distintos lugares da cidade co obxectivo de achegar a xente da rúa como e con que medios opera este corpo de seguridade que leva en pé 201 anos. Raquel Gandoi. Relatorios, concertos, exposicións como a dos vehículos e medios aéreos que está preto do náutico é o máis espectacular e o máis didáctico. Unha exhibición aquí no Auditorio de Castreros. Nas bancadas, cheas, moitas familias, moitos nenos e moitas nenas que puideron ver as unidades de intervención policial que son case imposibles de ver preto de calquera rúa. No centro do auditorio, policías da 38 e da 40 promoción enfrontáronse a supostos delincuentes reducindos con artes marciais, TEDx, NRBQ, GEOS e os máis aplaudidos por Vigo, a Brigada de Cabalaría e a Unidade dos Guías Caninos. La filosofía es dar a conocer a los ciudadanos un poquito la función policial, acercarnos a ellos, hacerles ver que somos una policía de proximidad, que estamos para ayudarles y que puedan acercarse sobre todo a conocer nuestras distintas unidades, desde guías caninos, TEDx, medios aéreos. Al final somos muchos, hacemos cosas muy diferentes y nos gusta que los ciudadanos pues, puedan acercarse, puedan ver los medios con los que contamos. Estamos ali para axudar tanto nenos como maiores, pero sobre todo os nenos estamos moi encarados ás novas xeracións para que sepan que estamos para axudalos. Máis de 1000 aspirantes ao corpo da Policía Local enfrontáronse hoxe ás probas teóricas no recinto feiral de Silleda. Tiveron que responder un cento de preguntas sobre o temario específico e as correspondentes á proba de galego, só para que non certificase o coñecemento do idioma previamente. Os que superen esta fase terán que concorrer ás probas físicas para acceder a unha das 100 prazas que ofertan 36 concellos galegos. Pouco antes das 10 da mañá, moitos agardaban inquedos a chamada para entrar para facer o exame. A flor de piel, a verdad. Estou nerviosísimo, a ver se vai para este ano, pero pouco a pouco. Son intensos, a verdad, uns nervios bastante fuertes, pero bueno, levamos todo como podemos e esperemos sacar unha boa nota.
É o que sempre quixen facer, opositar para a policía local e decidime pola local para quedarme en Galicia. Decidime presentar porque é unha vocación desde pequeno que sempre me gustou e, bueno, a verdade é que é un oficio que me gusta moito. Galicia e a Arxentina poñen en marcha 13 programas de doutoramentos compartidos entre as universidades públicas. Os programas permitiránlles aos estudantes obter unha titulación dobre que os habilita para exercer tanto na Unión Europea como en América Latina. A iniciativa forma parte dun acordo de internacionalización do sistema universitario de Galicia, aproveitando os vínculos históricos coa Arxentina. As titulacións comezarán en febreiro do ano que ven. No marco da súa viaxe institucional polos Estados Unidos, o conselleiro de Migración visitou hoxe os dous centros galegos que hai en Newark, en Nova Jersey. José González estivo con algúns dos que emigraron a esta localidade, que acolle a comunidade de galegos máis numerosa dentro dos Estados Unidos. Ali destacou o traballo que fan estes centros para manter vivas a cultura e as tradicións entre os galegos do exterior. Tamén quixo lembrar que Galicia é, a día de hoxe, unha terra de oportunidades, aberta para captar talento. Galicia é unha terra de oportunidades, é unha terra de acollida, a estrategia Retorna está a disposición de todos os galegos e galegas do exterior que, se se queren mover, por suposto que a súa primeira referencia, que a súa terra de acollida ten que ser Galicia. A empresa láctea Naturleite súmase á Alianza Galega polo Clima, o pacto ambiental que promove a Xunta por un desenvolvemento sostible. A conselleira Ánxeles Vázquez e máis a directora xeral da empresa asinaron un acordo de adhesión. A integración posibilita que as entidades poidan acceder a multitude de ferramentas para lograr a reducción de gases contaminantes. A conselleira de Medio Ambiente destacou a compatibilidade da empresa láctea co conxunto das máis de 200 entidades que xa conforman o pacto. A alianza nace con un fin e ese fin é facer unha Galicia máis forte, unha Galicia máis verde, unha Galicia máis sostible, pero esa sostenibilidade sempre vai anclada a tres patas que son fundamentais, que é a parte social, en este caso os gandeiros, que coñezo de primeira man o mimo que tedes con todos eles, a formación que lles dades, con un fin que é ter ese produto de excelencia de calidade. Hai apenas unha década eran contados os barcos que ían a Zamburiña na ría de Ferrol, pero nos últimos anos a demanda deste molusco aumentou de forma exponencial e xa non é unha rareza topalo na carta dos restaurantes. A última campaña deixou menos capturas das previstas, pero confirmou o inicio da rexeneración da Zamburiña en Ferrolterra, tras a alta mortaldade que provocaron as chuvias de 2023. Na confraría de Barallobre venden a particulares as últimas tamburiñas dunha campaña que os pescadores cualifican de transición e que marca o inicio da recuperación deste bivalvo na ría de Ferrol despois da alta mortaldade causada pola intensa temporada de chuvias de 2023 e a baixa salinidade do mar. Nótase que hai cría para as próximas campañas e esta campaña notouse que xa está crecendo, pero hai que esperar seguramente que para o ano que ven ainda vai ser máis abundante, que esta campaña é o inicial nese proceso de recuperación. O volume de capturas foi inferior ao agardado inicialmente e, por suposto, moito menor que a demanda deste marisco, que desde hai uns anos gaña protagonismo nas cociñas dos restaurantes de toda España. Hai que darlle moito valor o que temos, é un produto con moito sabor a mar, parece que lle estás dando unha mordida ao mar, e iso hai que valoralo moito. A daqui de verdad. María pagou algo máis de 40 euros por un quilo de zamburiñas, unha cifra impensable hai apenas unha década, cando este molusco era prácticamente irrelevante na actividade pesqueira. Levo 12 anos aquí e cando cheguei aquí a campaña eran esporádicas, había que buscar clientes, os clientes o máximo que daban, por exemplo, era 3,5 euros o quilo. A próxima campaña de zamburiñas agárdase para maio do ano que ven. Preparadas á prancha xa son unha delicia, pero en Ferrol convídannos a probar a súa propia receita, a tradicional, con sofrito e patacas fritas. Aínda queda un mes para a chegada do Día de Todos os Santos e nos invernadoiros xa comezan agora a traballar pensando nesa data. Aínda falta un mes longo para defuntos e nos viveiros están a punto de florecer as plantas que van engalanar os camposantos. Unha das clásicas é o crisantemo e nestas instalacións de preto de Santiago teñen plantada ao redor dunha hectárea, entre 15.000 e 20.000 testos.
Poderíanse facer moitísimas máis se houbera máis espacio, pero ocupa moito espacio, como vedes, necesitan un espacio todo alrededor para que sean redondas, que vayan ben feitas, porque senón crecerían hacia arriba e non tiñan unha boa forma, entonces ocupan moito espacio no viveiro. Nun par de semanas estarán listas para sair desde aquí aos puntos de venda, florerías e supermercados. Tamén niso a innovación, os clásicos brancos e amarelos deron paso a mesturas con rosas e fucsias. É moi práctico, é unha flor moi barata, porque os ramos de flores son caros, evidentemente, teñen outra categoría, digamos, para a xente que quere levar algo moi especial, pero isto queda moi ben, porque ademais agora hai colores de todo tipo e aguanta moitísimo, porque un centro de flores pode aguantar ao mellor 15 días ou, bueno, aproximadamente 8 ou 15 días, pois isto pode aguantar un mes perfectamente e máis. A metade da produción xa a teñen vendida, o resto despacharana directamente ao público. Nos intentamos manter os precios o xusto, porque, bueno, subeu todo, xa sabedes que subeu todo, subeu nos seus substratos, subeu nos as macetas, a man de obra, evidentemente, pero bueno, é unha planta que é relativamente barata. Eu creo que poden encontrar esta planta venta xa ao público sobre 10 euros ou así, incluso en algúns sitios menos. É dicir, unha planta moi asequible para todos. Para os viveiros, a época máis forte é a da primavera, coas plantacións dos xardíns. Agora no outono salvan a tempada coas flores para os defuntos e o Nadal. No Día Mundial do Turismo, Galicia segue sendo un dos destinos escollidos. O ano pasado aloxáronse máis de 8 millóns de turistas. Entre eles, por suposto, están os peregrinos. O camiño é un grande reclamo. En 2024 bateuse o récord de compostelas entregadas, con 500.000. Para este 2025 as previsións son boas. En os primeiros 5 meses, o sector hoteleiro ingresou 118 millóns de euros. A comunidade mantén un crecemento continuado de viaxeiros e moitos seguen escollendo Galicia, sen importar a época do ano. Baixo o lema Turismo e Transformación Sostible, a ONU pon en valor nun día como hoxe as posibilidades de crecemento que ofrece este sector. Non repara só no desenvolvemento económico, senón que entende que o turismo debe ser un acelerador do progreso social, planificado de xeito inclusivo e respetuoso coas comunidades onde se desenvolve. Galicia está, segundo o sector e a administración, nese camiño. Crecemos en pernotacións, crecemos tamén en facturación. A día de hoxe estamos aínda en setembro, o camiño está funcionando, o turismo está funcionando, ainda queda outubro. Estamos aquí na Costa da Morte, o camiño dos Faros tamén representa un volumen de cliente moi importante, un cliente que xa pide máis sostenibilidade. Desde o clúster traballamos tamén para conseguir unha internalización e unha desestacionalización. Un dos elementos máis sostibles que atrae visitantes e concretamente peregrinos é o Camiño de Santiago. Prácticamente este ano van a entrar 500.000 peregrinos a pé e van percorrer a pé Galicia para recibir a Compostela. O turismo crece na costa e tamén no interior, con programas como o bono turístico ou o outono gastronómico e co recoñecemento de quen nos visita. Creemos que es uno de los mejores sitios de España, no solo arquitectónico, sino también gastronómico. Hombre, la verdad es que el paisaje es precioso aquí y la comida muy buena también. Y la gente amable y el tiempo, pues es el tiempo de aquí. Os turistas nacionais foron os que máis nos visitaron, fundamentalmente no verán, pero o aumento do internacional continúa cunha presenza moi notable no camiño. O Partido Popular Sarriao e a entidade Camiña Sarria asinaron un acordo pro desenvolvemento que inclúe 15 investimentos e actuacións estratégicas para situar a vía no lugar que merece tanto dentro da provincia de Lugo como a de toda Galicia. Mellorar a urbanización de travesías urbanas ou de instalacións como o colexio ou o estadio municipal son algunhas das medidas que acordaron nun acto en que participou tamén a secretaria xeral dos Populares Galegos, Paula Prado. Maleni Leal cumpriu esta semana 56 anos e tamén un dos seus soños. Conseguiu abrir a súa primeira tenda delicatessen en Vigo, malia ter síndrome de Down. Ten ademais unha empregada, venden caixas gourmets e tamén paquetes de benvida pros almorzos nos pisos turísticos. Maleni sempre quixo ter traballo de seu e agora xa ten o seu negocio e mesmo unha empregada. Chámase La Mandala como a súa gran afección, debuxar mandalas. Toda. Sí, te gusta mucho eso también.
Me gusta la batalla. E tamén lle gusta montar caixas, por iso, co asesoramento do seu irmán e da ONCE, montou esta tenda en que vende caixas gourmet por 24 euros. Cada mes cambiarán de contido. Bajando con las cajas y os produtos, non? esto. A apertura celebrouse por todo o alto no centro comercial Catro de Coia. Ademais das caixas, tamén vende packs de benvida para as vivendas turísticas. Tras este logro está o apoio dos seus irmáns e da súa cuñada, que souberon ver o potencial de Maleni e por en valor as cousas que lle gustaban. Ela ten clara, a súa pasión son os mandalas, crear, pintar, a creación e as caixas. Nestas primeiras xornadas está tendo moito éxito, tanto como na súa vida persoal, xa que tamén vive pola súa conta cunha compañeira de piso, porque cando se quere e te apoian, si se pode. No marco das celebracións pola Semana Internacional das Persoas Xordas, nesta xornada, as asociacións queren reclamar o recoñecemento pleno dos seus dereitos lingüísticos baixo o lema "Non hai dereitos humanos sen o dereito á lingua de signos". En Galicia hai unhas 20.000 persoas con discapacidade auditiva. Hoxe é un día moi especial, celebramos o Día Internacional das Persoas Xordas. É un valor moi importante para que a xente nos visualice, vexa a lingua de signos, o valor da comunidade sorda. Hoxe, baixo o lema, non hai dereitos humanos sen o dereito á lingua de signos. En realidade é difícil sinalar, nós precisamos accesibilidade en todos os ámbitos, pero se tiramos que destacar poríamos o foco na educación. Precisamos que haxa centros de referencia e os nenos non este sós nos centros educativos. E cando falo de agrupamentos provinciais en centros educativos onde os nenos xordos podan estar xuntos, entre iguais, e fomentar a súa identidade e interactuar entre eles. Malia que a gran festa do outono galego, o San Froilán, teóricamente non comeza ata fin de semana que ven, a práctica totalidade das barracas xa teñen previsto abrir esta tarde e as casetas do polvo mesmo puderon empezar a funcionar onte á noite, pero ningún abriu, segundo nos explicaron os seus donos, porque lles deixan pouco tempo para montar e por problemas burocráticos. Non acabamos de montar porque sufrimos 4 paradas no montaje por chorradas que non teñen ningún tipo de sentido, o sea, non teñen ningún tipo de sentido, non afectaban nin a estrutura nin a seguridade da caseta en absoluto. Estas casetas teñen un proxecto de ingeniería, lógicamente non vai haber un técnico que se complique a vida en firmar un proxecto que sea complicado. Entón, estamos o día de abrir era onte e somos incapaces de salvar todos os obstáculos que se nos poñen. Así de enfadado está Juan, fillo e neto de Polveiras, leva vindo ao San Froilán dende que tiña 13 anos, pero denuncia moitos problemas burocráticos para instalar a súa caseta do polvo. Acabando de montar, a Policía Local di que teño que retirar as furgonetas. Como traigo material? Eu era querido cumplir os meus plazos de montaje, claro que sí. Pero é que teño que esquivar, isto é unha carreira de obstáculos total. Desde a nosa humilde casa estamos valorando moi seriamente o non vivo. Visitamos outra caseta, a de Ramiro. Apenas está montada a estrutura exterior. Posiblemente un dos millores hosteleros que ten a cidade de Vigo ou de Lugo está sin poder montar porque non daba acreditado a súa experiencia. Increíble. Un home con 70 anos que é un profesional como a copa dun pino. Entón, é moi difícil vir a loitar aquí. A terceira das casetas que gañaron o concurso tampouco abriu a noite do venres. Abren o mediodía deste sábado. Son de Castroverde e levan anos vindo servilo polvo, pero é a primeira vez que abre como caseta. Teñen boas expectativas. Dependemos moito, quizás, do tempo, sabes, se chove ou non chove. Bueno, eu penso que se o tempo acompaña, vamos a traballar ben. As casetas teñen permiso para abrir ata o domingo 2 de novembro. Continuamos de festa cunha das citas desta fin de semana. En Brión, hoxe celebran o Día Grande da Santa Minia, unha das romarías máis multitudinarias da comarca con música, baile e monicreques. Imos ver o ambiente na Carballeira desta hora con Xoel Rodríguez.
Pois agora mesmo David Ambiente céntrase nestas carpas que están ás miñas costas, onde centos de comensais están gozando de produtos como o polvo ou o churrasco nesta xornada central desta romaría de Santa Minia. Agora mesmo, como poden ver, continúa chovendo, pero iso non foi impedimento para que durante toda esta mañá fosen milleiros as persoas que se achegaron dende distintos puntos de toda a xeografía galega, moitos deles de feito chegados en autobús dende puntos como Melide ou tamén dende a Coruña. Continúa tamén o programa de actividades culturais coa actuación esta mesma tarde da Orquestra Finisterre e xa mañá será a quenda do Grupo Budiño ou tamén de Panorama. Pendentes en calquera caso de como avance o tempo, sobre todo de cara a esta tarde na que é unha das grandes citas ademais desta fin de semana en Galicia. A Romaría de Santa Minia de Brión atrae hoxe romeiros chegados de toda Galicia, moitos deles en excursións organizadas. De Melide. Traemos 2 autobuses además organizados por nós. Vimos de Dena, Meaño. De Betanzos, da Coruña. A de Santa Minia é unha das romarías máis concorridas. Desde primeiras horas da mañá formáronse ringleiras no adro do santuario para visitar a imaxe xacente da Santa. Veño cada ano, xa que levo moitos anos vindo a ver a Santa Minia. Que vimos con moita devoción, todo o mundo, eu pido por toda a miña familia e por todos en general. Veño desde os 6 anos, viña con meu abuelo. Moita devoción, non? Hombre, eu veño precisamente por recordos de meu abuelo. Despois vamos visitar a Santiña aí, e bueno, andar por aí, depois iremos comer. É fabulosa, e ten moito mérito porque a xente acude por algo será. Pois hoxe vou á misa como tradición, que Santa Bendita nos axude, e despois iremos comer o pulpo e despois para casa. Na carballeira que leva o nome da Santa, a devoción e a festa van continuar durante todo o sábado e durante toda a fin de semana. O Ourense Film Festival, o festival de cinema máis internacional e pioneiro de Galicia, está de aniversario, fai 30 anos. Xa comezaron as proxeccións este ano o OUF. Chega cargado de novidades. Manuel Iglesias. Si, o Ourense Film Festival está este ano de aniversario, cumpre 30 anos e xa comezou a súa andadura con forza na gala inaugural de onte, onde foi a estrea mundial da película Playa de Lobos, do cineasta galego Javier Veiga. Ao longo dos próximos 9 días ata o vindeiro domingo vanse proxectar aquí en Ourense 164 films, entre os que non vai faltar o cinema galego na sección Panorama Galicia, ademais da sección oficial internacional e a sección de curtametraxes. Pero ademais hai unha morea de actividades paralelas, como por exemplo esta exposición que está dignos a ter xa moito éxito aquí no Centro Cultural Marcos Valcárcel do Ourense, Making Cinema, onde se pode ver as orixes do cinema e tamén como funciona toda esta arte detrás das cámaras. Cun novo equipo renovado, pero tamén mantendo a esencia de que o de Ourense é o pioneiro dos festivais competitivos en Galicia e tamén coa súa aposta polo audiovisual galego e ourensán. O cinema é o protagonista estes días na cidade de Ourense. O OUF chega á súa edición número 30. O certo é que estamos moi ilusionados, moi motivados con esta 30 edición do Festival de Cine de Ourense. Tamén incluso a propia cidadanía sí que notamos que, bueno, hai un novo revulsivo. Actividades paralelas como pode ser a exposición Making Movies, que ademais, bueno, está tendo un exitazo tremendo. Mantéñense as 3 seccións competitivas oficiais internacional Panorama Galicia e curtametraxes e incorporanse ideas e seccións novas como faíscas. Onde 3 equipos de 5 persoas convivirán durante toda unha semana para desenvolver 3 proxectos dende cero. Outra das novidades pola que eu persoalmente aposto como creador ourensán é a sección Made in OU. Temos pois presentacións literarias, hai un montón de charlas, de encontros, en fin, o que é un festival. A coñecida actriz Ruth Gabriel foi a encargada de inaugurar os encontros literarios coa presentación do seu libro Mujeres de Cine. Es una especie de carta de amor, agradecimiento y admiración a 30 actrices que sí es verdad que dejaron huella en el cine español, en la cultura y en nuestros corazones, pero que en mi caso en particular me han servido de inspiración.
Un total de 164 proxeccións en 10 días e moitas estreas. E por primeira vez o Festival de Cine de Ourense terá unha banda sonora propia composta polo galego José Manuel Cancela. A princesa Leonor, acompañada dos reis de España, rematan en Olite, Tudela, a visita oficial a Navarra. A visita, a primeira viaxe oficial da princesa Leonor como herdeira do trono, comezou este sábado no histórico castelo de Olite. A princesa e os reis ían acompañados pola presidenta de Navarra, a ministra de Inclusión e por outras autoridades. Leonor, que tamén ten o título de princesa de Viana, e os reis Filipe e Leticia visitaron logo a localidade de Tudela, rematando dese xeito a visita oficial á comunidade. A comitiva real partiu cas autoridades locais e con varios grupos de estudantes. E imos agora a coñecer que teñen preparados os compañeiros do Hora Galega para esta tarde. Moi boas, María. Moi boas, pois hoxe falaremos dun tema do que non hai familia que escape, as herdanzas. Quen non coñece unha historia de irmáns que non se falan, de pais que non lle falan aos fillos? Ollo, porque os xuizos por herdanzas aumentaron un 30% no ano 2024. Pois hoxe daremos as claves, aprenderemos a como atar as cousas ben atadas para evitar máis problemas. Por certo, falaremos tamén de comida, pero da comida dos nosos fillos, nos comedores escolares, e aprenderemos a importancia que é inculcar unha educación nutricional dende ben pequenos, e analizaremos tamén a adicción ao alcohol, escoitando a testemunha en primeira man das persoas que a sufren e, por suposto, a quenes a sufren con esa persoa ao seu carón. Falaremos con expertos que nos axudarán a como identificala e tamén como tratala, a topar posibles solucións. Todo isto e moitísimo máis a partir das 7:30 aquí en Hora Galega. Grazas, María. Unha misteriosa imaxe está dando moito que falar estes días por Galicia adiante. Comezou a desvelarse a identidade da nova presentadora do programa Quen anda aí, das tardes desta casa. Un enigma que se resolverá a partir do vindeiro luns 29 nestas pantallas. De momento, as únicas pantallas onde se podía barruntar quen ocupará o posto que deixa Roberto Vilar no Quen anda aí son estas. E asiña empezaron as especulacións. Pois, igual Marta Sánchez. O bueno, o María Castro igual, é que, bueno, é difícil porque está de espaldas, así que non sei. Será Cristina Castaño ou Eva Iglesias? Pois, eu non sei se será María Mera ou Paula Vázquez, quizáis. Roberto levaba días anunciando que tiña novos proxectos e que ían sustituílo no Quen anda aí. Como non hai mellor presentador que min, o que si hai é mellor presentadora. E isto é todo o que se pode saber ata o luns 29 de setembro a partir das 3:30 da tarde. O Quen anda aí recibirá unha nova presentadora que deixará sorprendidos a todos. A información continúa, xa saben, sempre actualizada minuto a minuto na nosa páxina web en g24.gal